Nós vamos falar das 4 partes diferenciadas do volcán. O cráter é o orificio superficial polo que saen os produtos volcánicos. O cono volcánico é o edificio construído pola acumulación de produtos volcánicos que saen a través do cráter. A chimenea é un produto que conecta a cámara magmática co cráter. E a cámara magmática é un depósito no que se acumula o magma antes de sair ao exterior. Segundo as características de materiais expulsados polo volcán, pódense diferenciar varios edificios volcánicos. Nós vamos falar de 3: do escudo, do estratovolcán e do domo. O escudo é un cono de base moi ampla que formase a partir de unha erupción de lava moi líquida que queda lonxe do cráter. O estratovolcán é un cono formado por piroclastos e coadas, por exemplo, o Teide. Eu vou a falar dun edificio volcánico, o domo, que ten unha forma redondada, en forma de cúpula, e orixínase a través da saída do cráter.